O arqueólogo, prehistoriador, fundador da revista Nose do Partido Galeguista, Florentino López Cuevillas, recibiu oxe, no día do centenario da revista Nose, a homenaxe da cidade de Ourense cunha placa na casa na que viviu e traballou na Rúa de Santo Domingo. O acto contou ca participación do arqueólogo municipal Xosé María Eguileta en representación da Fundación Vicente Risco e Afonso Monxardín en nome da Fundación Otero Pedrallo xunto coa filla do homenaxeado, Milagros López Cuevillas, que foi quen descubriu a placa, e a súa neta, Margarita Tobar López Cuevillas.